A Pobra recorda as persoas que loitaron pola democracia durante o franquismo coa escultura da Galiza Mártir, que verá luz nos Xardíns Valle Inclán este sábado. Este sábado 11 de febreiro a Pobra mostrará a escultura da Galiza Mártir nos Xardíns de Valle Inclán. A escultura foi realizada por Manuel Teira para homenaxear as persoas represaliadas durante os anos da ditadura franquista, así como as que loitaron pola democracia. É dunha homenaxe a todas as persoas represaliadas no noso concello durante a ditadura franquista e tamén se trata dunha homenaxe a todas aquelas persoas que loitaron pola democracia. Dicir, dende a Concellería da Memoria Histórica, que o que pretendemos é convidar a toda a veciñanza que se acerque a este vindeiro sábado, en especial, sobre todo, ás familias destas persoas represaliadas no seu momento, vale? Subliñar que poucos concellos neste país contan cunha concellería específica da memoria histórica como contamos aquí no noso concello, non? O bosqueso da escultura de Manuel Teira xa fora presentado en agosto con motivo da programación do mes da Galiza Mártir, unha peza que mostra unha loita entre clases. De monstruos que están loitando aí co pobo e fai unha criba dos que pasan, dos que non pasan, os que sobreviven, os que van para o máis alá. O acto será este sábado ás 6 da tarde nos Xardíns de Valle Inclán. A cita contará tamén con actuación musical.